está nunha aldea do Irixo. Pois ben, que haxa nunha parte de Europa un lugar que se chame a Inso dos Poetas e que a Inso dos Poetas celebre desde hai 15 anos unha festa que se denomina a Festa da Palabra, iso é algo que se aquí estivesen 10 ou 15 ou 20 periodistas de Madrid, de Barcelona, de París, de Varsovia, de Londres, etc., levasen esa boa nova aos seus xornais, a xente que ainda non perdeu a cultura e que ainda non perdeu a sensibilidade, quedaría coa boca aberta polo feito de que aquí, nun monte casi esquecido entre o Carballiño e o Irixo, nun sitio que se chama Insua porque hai dous regueiros que constituen esa Insua, celébrase todos os anos desde hai 15 e vaise seguir celebrando dentro de 20, de 30, de 40, de 50, celébrase a Festa da Palabra. É a festa a que todo o mundo está convidado. Aquí non hai partidos políticos, aquí non hai organizacións políticas. A palabra é previa a todo, e a palabra está por encima de todo. E na medida en que nos entendamos coa palabra, todos, aínda aqueles que pensamos que discrepamos moito dos demais, estaríamos de acordo en que coa palabra pódese chegar a fin do mundo. Parole, diríase en francés, que eso significa palabra en ese idioma, e polo tanto se o Parlamento é a gran casa da palabra, se o Parlamento é o gran escenario da palabra, se o Parlamento é o gran lugar da palabra, pois o Parlamento evidentemente tiña a obriga, tiña a necesidade e tiña o compromiso de estar hoxe nun lugar que se chama a Inso dos Poetas e que celebra desde hai 15 anos a Festa da Palabra. Na historia de Galicia, que eu saiba, e creo que teño algunha erudición nesta materia, por a miña profesión, naturalmente, non por ningunha outra virtude, na historia de Galicia, que eu saiba, non houbo nunca un lugar que celebrara a Festa da Palabra. A palabra, aquí xa se dixo e moi ben por algúns dos oradores que me precederon no uso da palabra, a palabra é moi importante, e agora que tamén estamos en época de guerra, porque hai unha guerra en Europa, na parte oriental de Europa, sendo un conflito moi complexo, naturalmente, pero en todo caso afectanos negativamente a todos, incluso a aqueles que estamos na parte máis occidental de Europa. Esa guerra, como todas as guerras, é un fracaso da palabra. Todos aqueles pleitos que teñen que dirimir ao longo da historia os seres humanos, si no debate triunfa a palabra, entón o éxito está garantido. Cando non triunfa a palabra en ningún debate, entón está claro o fracaso. O fracaso leva á confrontación, o fracaso leva á hostilidade, o fracaso leva á violencia, o fracaso, como no caso que acabo de mencionar, leva á guerra.